Érase unha vez na aldea de San Clodio. Un batallón de formigas tomaba esta parroquia para envolver o visitante nun mundo de fantasía. Descubrimos hoxe a Ruta das Formigas. Preto da capital lucense atópase San Clodio de Aguiar, unha parroquia do concello de Outeiro de Rei que pose todos os ingredientes para converter un día de ocio en familia nun conto onde regresar a nenez. As protagonistas das páxinas deste conto, estas curiosas e simpáticas formigas, feitas con refugallos, que nos transportan a escenarios con distintas temáticas. Desde un recuncho especial, pasando por pasadizos laberínticos, a un bosque habitado por sinistros animais, abellas, polvos, gusanos ou arañas. Enchen esta parte da ruta onde é obrigatorio seguir unha serie de advertencias. Pero a aldea destas formigas conta con moitos segredos. Podemos camiñar baixo a terra por este túnel máxico onde se agocha unha prezada xoia. Este paseo singular en plena natureza, dunha hora aproximadamente de percorrido, foi creado por un enxeñeiro desta parroquia. O proxecto que aquí desenvolve baixo o nome Vida de Aldea pretende saltar a vida no campo.